ten sido unha semana pues, de ir lendo e mergullando en textos e en coñecimentos e en ensinamentos que forman parte do programa de estudos da Nova Acrópole, tanto no primeiro nivel como en niveis sucesivos. Voy a encuadrar un pouco a Aristóteles, aínda que quero sentarme máis na súa obra Ética Nicómaco, mas basicamente este filósofo nació en Estagira, na Macedonia, no 384 a.C. Foi fillo dun médico. Isto é importante porque él vía a vida un pouco como médico, a diferencia de Platón, que él voa ao mundo das ideas, é quase como o poeta filósofo. Aristóteles va a ser o filósofo de ter os pés na terra e tentar describir as coisas desde en baixo, esa famosa frase que dicía: non há nada no intelecto que non esteja primeiro nos sentidos. Ese é quase o método, o camiño de coñecimento de Aristóteles. E quizás eso tivese que ver moito con a súa formación como fillo de médico e os estudos da natureza que fez. Cando morre o pai, va para Atenas e entra na escola de Platón, onde ele esteve 20 anos, máis ou menos desde 18 anos até os 38. Algúns dicen que ficou un pouco decepcionado de non ficar na dirección da escola. Eso é moito difícil saber, se é así ou non é así. Unha escola de filosofía ten unha dinámica propia, ten unha visão propia, ten unha jerarquía e unha organización que privilegia o que, neste caso, o que o mestre considera que o discípulo va a ser máis capaz para dar continuidade á obra, non necesariamente o máis brillante intelectualmente. E, finalmente, na academia ficou a cargo do seu sobrino, que era Espeusipo, que era de inclinación neopitagórica. Ele era moito neopitagórico. O que si sabemos que Aristóteles foi a unha cidade, Aso, onde estaba un compañero da Escola de Filosofía de Platón, da Academia, que era Hermias, que era gobernante. Parece ser que lá fez unha escola de filosofía durante 2 anos, o esteve a ensinar. Non temos a noção de que unha escola de filosofía é un lugar onde os filósofos ensinan, mas non é exactamente iso. Unha escola de filosofía é quase como un ser vivo onde o filósofo é quien dá vida con os seus ensinamentos, con a súa praxis, con as vivencias juntos, con a amizade, a un grupo humano que va crecendo en torno de él e él tamén va crecendo. É como un organismo vivo. E é independente dos muros, das salas. O sea, onde é un mestre que ensina a discípulos, a escola. Esa é a escola. Entón, posiblemente, pues, él ensinou a discípulos e formaría a súa pequena escola en Aso. Depois esteve en Mitilene, en Lesbos, durante outros 2 anos, e finalmente foi chamado desde Macedonia, pelo novo rei, por Filipo de Macedonia, para que formase a Alexandro Magno. Bueno, ensinar a Alexandro Magno teve que ser unha grande responsabilidade, era un rei. El va a formar outros 2 futuros reis, o sea, 3 futuros reis, junto con Alexandro, a Casandro e a Ptolomeo. E tamén non debía ser nada fácil, porque este miúdo era moito especial, era moito especial. Era unha auténtica forza da natureza histórica. Vamos, dixera aos 14 anos ao pai que o reino era insuficiente para os dois, que un dos dois tiña que sair, e non por magnanimidade, non por ambição, mas ambisada boa, non por cobiza. E o pai que tiña ciúmes del, porque non era o pai físico. O pai físico parece que era un sacerdote de Amón. E ele foi concebido quase como unha ceremonia mágica para que nascese nele un poder espiritual enorme. O pai dicía: fase todo ben, todo faz perfecto, até canta ben. Non debió ser nada fácil, mas tamén Aristóteles, como dicía o fundador da Nova Acrópole, voy a facer unha pequena digresión para nós simpática, para os estudantes da Nova Acrópole. Nós na Nova Acrópole somos moito platónicos, estudamos moitos autores, temos unha corrente filosófica propia, ecléctica, porque queremos aprender de todo, mas somos esencialmente platónicos. Mas tamén
gostamos e estudamos Aristóteles. De facto, hoxe estou cá, o sea, esa é a proba. Mas moitas veces se forman polémicas entre os aristotélicos e os platónicos dentro da escola e son debates moi interesantes. Cada uno ten que justificar o que dis, non basta simplemente unha posición pasional. E eu propio teño unha relación, unha especie como de amor u odio con Aristóteles, porque por veces dis cosas maravillosas, sublimes, que eleva a alma até o máis alto, mas por veces fase xogos mentais que parece como se fose un xadrez mental que está a brincar con pezas de xadrez e está como a dizer, a cadeira ten 4 pernas, claro, a cadeira ten 4 pernas, o sea, está a dizer cousas que aparecen como obvias, entón, por que dizer o obvio? E quizás é que o que chamamos obvio é obvio porque alguén dio forma mental ao obvio, e antes non era obvio, o sea, é obvio para a nosa cultura porque chegou a ser obvio a través dos ollos de personaxes como Aristóteles. Eu lembro de ter dado un libro de biología de Aristóteles a un estudante, un discípulo meu de Nova Acrópole que é biólogo, e o pobre sufrió. Dice, mas son 15 páginas que está a dizer o que é obvio. Que si os mamíferos ten 4 pernas, que si dan de mamar a tal, que si cual. E pois, os que dicen os estudantes de historia da biología dicen que Aristóteles foi unha revolución completa na ciencia da biología. Só que, claro, tú ya estás, desde crianza, estás a ver a vida desde os ollos de Aristóteles, con lo cual, para ti é obvio. Mas eso non significa que sea importante, porque quizás, se non tivésemos unha forma a priori mental para ver as cousas así, non sabríamos como ver. Non percibimos que nos vemos a vida a través do que nos ensinan. O sea, nos vemos a vida directamente. Hai que ser un alma o casi como un Buda para ver a vida directamente. E sempre vemos a vida a través de construcións mentais. E, en certo modo, a tradição é unha construción mental que permite, dado que non temos os ollos dun Buda ou o nivel dun Buda ou dun Cristo, ir construindo mentalmente para chegar a un momento onde ya podemos ver a árbore sin a idea da árbore, ¿no? Chegar a un momento que veamos a árbore sin que estea diante a idea da árbore. Mas, de momento, eso non é tan fácil. O ao ser humano, sino o concepto de ser humano. Entón, pues, esa é a grandeza de Aristóteles, e por outro lado, como traballa con as ideas e como a súa linguaxe é especialmente críptico, pero son como xogos de blocos mentais. Por veces é difícil. O propio Alexandro Magno se queixaba de que él tivese revelado coñecimentos esotéricos, coñecimentos prohibidos de revelar, e pensen que o pecado da impiedad naquela época estaba penado con a morte, o sea, dicer cousas que pertencía ao ámbito dos misterios estaba penado con a morte. E él dice, non te preocupes, en unha carta, que está en Notes Áticas de Aulo Gelio, non te preocupes, dice, a xente que non ten ensinamentos sobre esta cuestión non van a saber de que falamos. O sea, está a leer, mas non está a entender nada na realidade. Está a imaginar coisas, mas non entende realmente nada. Entón, quizás sella iso. Tamén é verdade que de Aristóteles o que temos son prácticamente todas as obras chamadas acromáticas, que son as máis internas, as máis esotéricas, o sea, que constituían os apuntamentos da escola. Nós, por exemplo, non temos nada, que eu saiba pelo menos, non temos nada dos apuntamentos da escola da Academia de Platón, mas el debía ter ensinamentos con apuntamentos, con manuais de estudo. E, no entanto, que chegou a tenos foron os diálogos de Platón. Os diálogos son dunha riqueza soberbia, inspiradísimos, vamos, son sublimes e ten prácticamente revolucionado a cultura occidental desde a súa época. Vamos, o pensamento occidental é a mitad de, se non a mitad, quasi a mitad de Platón e quasi a mitad de Aristóteles. E Platón con os seus diálogos. E, no entanto, non temos nada dos apuntamentos da escola de Platón, da Academia. E con Aristóteles sucede exactamente o contrario. Os diálogos se perderon prácticamente todos. Cícero nos diz que os diálogos de Aristóteles eran sublimes pela súa beleza, pela súa delicadeza, pelos escenarios que creaban. A mí me custa imaginar iso, porque despois de ler os apuntamentos, dice,
pues esto es duro, no sé si es esta palabra en portugués, abigarrado, es esta palabra abigarrado, está denso, é unha coisa así. Mas tamén son apuntamentos. Na propia Nova Acrópole temos apuntamentos e os apuntamentos non son nada fáciles de ler. O sea, os apuntamentos sin unha instrução oral, sin un profesor que te vaya desenvolvendo as ideas unha pos outra, en fin, unha persoa que ficase con ele ficaría bastante desanimado. Entón, quizás sucedía isto na escola de Aristóteles. Tiña os apuntamentos onde cualquier libro, a Ética Nicómaco son 10 libros que se foron depois compilados juntos, mas quizás estes 10 libros eran ensinados durante 500 horas de aulas, perfectamente, con exemplos, con historias, con comparações, con alegorías, con debates, con ataques dialécticos a estes mismos principios. Y eso no existe, con lo cual pues nos encontramos con o esqueleto nada máis, e o esqueleto é duro de tragar, e además noutra lingua, porque toda tradução sempre, como se diz cá en Portugal, é unha traizao, ¿no? Unha tradução, unha traizao sempre, e encontrar as palabras por veces é moito difícil. Nesta obra que eu teño que está en español, continuamente aparecen notas e esta palabra non existe en español, teño que escoller entre esta e esta e esta, e o significado na realidad non é exactamente, porque é difícil. Entón, eso faz que seja máis difícil de acceder a estes coñecimentos. O sea, as obras que restaron de Aristóteles, que son moitas, son miles de páginas, son para quasi todas prácticamente Alguns até dicen que non foron escritas por Aristóteles. Eu non acredito eso. Más ben, hai quen diz, hai investigadores que dicen que non foron escritas por ele, mas que eran apuntamentos realmente de discípulos que depois se juntaron nunha edição varios séculos depois. Bueno, sigamos con a vida del. Na Academia de Platón sabemos que el, cando ya levase máis de 7 ou 8 anos a estudar, asumiría funcións activas nunha escola de filosofía, é o que se faz normalmente, a xente que já está formada ajuda a ensinar aos máis novos. E parece ser que ele estaba especializado dentro da Academia de Platón na parte retórica, ou seja, nas aulas de retórica. E depois el va a dedicar moitos libros a retórica, el dio moita importancia á retórica, e aínda que a visao da oratoria non seja exactamente igual a visao que ten Platón, e hai aí certos puntos de encontro, en fin, importantes. Él escribió pues, un tratado de retórica que foi o máis clásico e importante prácticamente de toda a antigüedade clásica. Cícero depois se inspirou directamente en él e toda a tradición romana. E depois escribió todos os tópicos que están quasi máis dentro da retórica que da filosofía propiamente dita. O sea, son a argumentação, ¿no? O sea, elementos de argumentação, os tópicos. E esos son tamén obras, unha obra moito volumosa. O sea, él dio moita importancia a retórica e parece ser que na Academia de Platón él ensinaba retórica. Depois temos que depois da morte de Platón, bueno, él, en certo modo, formou a súa escola quizás nesta cidade, depois en Lesbos non sabemos exactamente que fez, se casou lá, e con Alessandro, pues aí comenzou unha aventura de 2, 3, non fica moito claro cuántos anos son, entre 2 ou 4 anos, mas onde formou a Alessandro, mas non só, él non ensinaba só a Alessandro, él ensinaba aos príncipes, ou seja, junto de él había todo un grupo que eran as persoas máis ilustres da corte macedónica, que eran os seus camaradas, os seus compañeros, que depois moitos deles se van a converter en compañeros de armas. Un dos problemas que se originou cando Alessandro Magno, nun ataque de furia, lanzou un dardo, unha lanza a un compañero, amigo, pues en medio de alcohol, etcétera, etcétera, e que él tentou suicidarse depois, ficou extenuado e non quería comer, non quería beber, era porque era compañero da escola. O sea, naquela época ser irmão de escola era como irmão de ideal, era máis do que irmão de sangue. O sea, os irmãos que se tiñan formado nunha escola de filosofía durante 3, 4 anos e depois eran compañeros de armas ao mesmo tempo, aínda que ele fose o rei, había unha especie como de hermandad
Daí ven o principio medieval de primus inter pares, ou seja, o rei é o primeiro entre os seus pares, ou seja, entre os que son como el, porque, en certo modo, a idea é o primeiro e a cabeza, mas todos son como el. E esa idea estaba moito presente nas escolas de filosofía, e a irmandad que se geraba era moito poderosa, e cando se cometían pecados contra esa irmandad, e há varios exemplos en la historia das escolas de filosofía, pues era algo quasi, parecía que se iba a provocar un terremoto moral que iba a tragarse o mundo. O sea, os vínculos eran moito poderosos. Él terminó de formar a Alexandro Magno, e aí foi cando él foi a Atenas, e nun pequeno bosque, pues formou a súa escola, que é a escola de o Liceo, ¿no? O nome de Liceo era porque ese bosque estaba consagrado a Apolo Lisio. Lisio ten que ver con os lobos, unha forma de Apolo que está asociada con os lobos. E un tema ese moito interesante relacionado a Apolo con os lobos, mas se falo de eso non falo de Aristóteles. E ensinaba moito camiñando. Parece ser que, imagino que sería no inicio, ¿no? Cando os grupos eran pequenos, porque tamén non é fácil ensinar camiñando. Non é só camiñando, porque camiñando podes ensinar a 3 persoas que van junto de ti, mas camiñaban no bosque, depois paraban no bosque, ensinaba, e depois seguían camiñando e reflectían. Nos tentamos evocar eso en algunhas aulas, en algunhas actividades aínda externas, cando facemos paseos filosóficos, mas non é fácil recuperar o espírito de Aristóteles, mas é unha actividade moito bonita, e moitas veces ayuda a pensar, estar a camiñar, e dá unha atmósfera moito especial, máxime se está rodeado da beleza, ¿no? da natureza. E aí, pues, parece ser que desenvolveu unha escola que era un pouco diferente das anteriores, porque tiña unha parte de ensinamento gratuito a quen quisese aproximarse á escola, e outra parte de formación ya para jovens de forma reglada, o sea, de forma pautada, que geralmente vivían junto nesa mesma escola ou perto, en construções anexas. Porque a idea era facer unha fraternidade. O sea, a idea, depois eso vamos a ver en varias universidades, onde se gera unha especie como de espírito de fraternidade e que se vive perto do lugar onde se ensina. Mas moitas das aulas, especialmente as tardes, estaban dedicadas a aquel que quisese ouvir as conferencias e os ensinamentos, os debates que se facían. E depois todas as escolas de filosofía copiaron. O sea, a partir dese momento, a escola neoplatónica e moitas outras copiaron ese de ensinamentos durante as mañás e as primeiras horas da tarde para discípulos con un programa moito severo porque era necesario seguir, e depois, de forma ya de modo máis aberto, máis informal, máis a modo de conferencias, para toda a xente que quisese. E de ensinamento de moitos tipos diferentes, de política, de economía. Parece ser que a materia máis tipo metafísica eran ensinamentos máis de carácter interno, e que estes ensinamentos, na realidad, necesitan de certos xaves para poder entender a verdadeira dimensão, quizás de coñecimentos esotéricos e de carácter mistérico que se daban, mas que sin esa instrusa oral, pues muchas veces o que leemos son é difícil de entender. A escola se desenvolveu, se convirtió na rival da escola de Platón. Depois esa rivalidade va a durar até a época actual. O noso mundo, pensen que cando cae o Imperio Romano, os primeiros séculos dos primeiros padres da Igrexa é platonismo, quer dizer, Santo Agostinho, San Jerónimo, aínda que as escolas, por exemplo, a escola catequética de Alexandria, que foi o grande motor ideolóxico dos padres da Igrexa, o chamado Didascalión, esta obra, na realidad, eles estudaban primeiro Aristóteles, durante 3-4 anos, Aristóteles, e cando a gente já tiña estruturadamente para saber pensar de forma moito lógica, moito do que depois sería a maneira alexandrina, moito categórico, moito metódico, já pasaban a Platón. E se pasaban outros 4 ou 5 anos estudando todas as obras de Platón, máis instrusores, imagino, de carácter un pouco máis reservado, e depois de estudar a Platón, comenzaban a estudar elementos mistéricos. O sea, no caso da escola do Didascalión, que era unha escola catequética
filosófica ecléctica más crista, estudaban como elementos de alegoría a Biblia, o sea, Antigo Testamento y o Novo. O sea, o Antigo Testamento y o Novo, no didascalión, era estudiado con extrema minuciosidad como alegoría, era todo alegoría. O sea, os cristaos cultos dos primeros séculos da nosa era, para eles dizer Cristo e Orfeo era falar dunha mesma realidade de diferentes perspectivas, por exemplo. O Cristo e Dionisios, o Cristos e Osiris. O sea, estudaban a perspectiva alegórica de todos estes textos que dicían que era necesario pasarse 10 anos de forma sao mental para poder enfrentar isto que era misterioso. Y estos textos misteriosos, si no querían ser adulterados ni convertidos en cosas perigosas para la mente, precisaban primero una grande fortaleza mental y una grande purificación mental y una capacidad de estudio, de concentración y de analogías muy grande. Y esto era igual en las escuelas de filosofía tipo neoplatónicas. Se dedicaban a estudiar a Aristóteles durante 4 o 5 años, después otros 4 o 5 años a Platón, bueno, y todo que va a ser o trivium e o quadrivium, ¿no? as 7 ciencias. E depois já estudaban os temas alegóricos, mas claro, ya nas escolas neoplatónicas usaban textos persas, textos mistéricos egipcios, textos mistéricos gregos, caldeos, órficos, o sea, todo eso formaba parte ya do elemento máis esotérico, até chegar a algúns, os poucos que chegaban e que podían ser iniciados nesta temática, chegaban aos misterios da teurgia, o sea, a facer magia ceremonial. Mas esos eran moitos poucos e eran só aqueles que se podía probar que eran perfectamente puros de alma como para, en fin, no atraer energías espirituais mudadas, adulteradas, que podía ser extremadamente perigoso. O sea, poder estar en compañía con os deuses, sella o que signifique isto, eso leemos moitas veces nos textos neoplatónicos. Pois ben, Aristóteles foi a base, mas o espírito, a base formal, mas o espírito era platónico. O sea, e así até o século V depois de Cristo. E, bueno, depois chega a parte alta da Edad Media, que é durísima, e se extermina o coñecimento, está prohibido toda forma de coñecimento, salvo no Imperio Bizantino, más polo menos no Imperio Occidental, sí. E depois, cando un renacimento que ven da parte árabe, quien retorna é máis Aristóteles do que Platón. O sea, se pasa, o sea, unha parte da Edad Media foi Platón e a outra é Aristóteles, e toda, pues, Alfarabi, o mismo Averroes, o mismo Avicena, Avicena é máis, ten elementos platónicos aristotélicos, mas moitos dos ideólogos árabes, filósofos ideólogos árabes, son aristotélicos, e isto pasa depois a corrente escolástica, Santo Tomás de Aquino, San Alberto Magno, que son os que van a refacer o aristotelismo adaptado, ¿no?, a Crista, e iso chega até o Renacimento. No Renacimento há de novo un impulso moito forte do platonismo, e prácticamente desde o Renacimento até o século actual son guerras entre platónicos e aristotélicos, ou entre o idealismo e a dedução desde principios gerais, que é platónica, até a indução a maneira aristotélica. O sea, vean a importancia que teve Aristóteles. Bueno, básicamente sobre a súa vida, cando Alexandre Magno morre, unha catástrofe, porque claro, todos que tiñan relación con Alexandro eran procurados para ser exterminados, típico da historia, porque como os macedonios tiñan invadido Atenas e a Grecia, pues agora a Grecia pues se vingaba. E aí foi onde se creou unha forte corrente anti-Alexandro Magno. O sea, pensen que nós en Occidente temos a parte da vida de Alexandro Magno que está adulterada pela guerra psicológica que se fez tras a súa morte para justificar os movimentos de liberação da Grecia. Mas a visão e a versão que existe de Alexandro Magno, por exemplo, no mundo persa, non ten nada que ver. Alexandro Magno no mundo persa se convirtió no prototipo de quase un deus humanizado. O sea, o prototipo de príncipe, o exemplo da educación dos príncipes, o ser humano perfecto, o arquetipo de todas as virtudes. No mundo grego e depois no romano, pues había moitas
había muchas lutas dialécticas sobre si Alessandro era un bébedo estúpido, un superguerrero bébedo sin nosadas coisas, o si era prácticamente un deus encarnado. E en Roma pensen que por veces afastaban os maus espíritus nas casas pondo unha imagen de Alessandro como se fose un crucifixo. O sea, puñan unha imagen de Alessandro e con cornos, como fillo de Amón que era. Mas depois estaba un Séneca, e Séneca, con a filosofía do sentido da medida, él non entendía como Alessandro Magno chegaba a un mendigo e pedía ao mendigo, dame algo, e él daba unha cidade. E o mendigo dixía, mas unha cidade moito para mí, non quero tanto. Diz, aquí non é a cuestión de quen recebe, é a cuestión de quen dá. O sea, a generosidade é unha cuestión de quen dá, non de quen recebe. E iso, Séneca se subía pelas paredes, ¿no? dos nervos. Isto é inaceptable, isto é... Mas por enquanto, outros filósofos dicían que ese gesto era a presenza de un deus quasi nun corpo humano, que saía a luz, saía a forza, saía o espírito por todas partes. E como dicía o propio Ptolomeo, que foi un dos seus compañeros e depois rei de Egipto, faraón de Egipto, dicía, é que cando estaba él, facíamos milagros. O sea, él, no medio de nós, éramos fillos dos deuses todos. O sea, é un misterio. Alessandro Magno é un misterio, mas é o tema Aristóteles. Mas con Aristóteles teve problema porque Aristóteles foi tratado como mestre durante todo o percurso. Él non voltou nunca máis a Alessandro Magno a Grecia, mas sempre entregou presentes pela relación mestre-discípulo. Mas hubo un problema moito serio e do cual non se fala moito, mas eso para facer unha obra de teatro e facer, en fin, debates, é a chamada conspiración dos escudeiros, ou dos palles. Palles? Existe? Os palles. Esa palabra non é moito adecuada, porque na realidad Alessandro Magno, quien cuidaba pela súa seguranza cando él ia descansar na tenda de guerra, na tenda de campaña, eran os fillos dos máis nobres que tiñan ficado, ou que estaban lá con ele en armas, ou que tiñan ficado a manter a burocracia de Macedonia e de todo o seu imperio lá. Entón eran, digamos, os príncipes, eran jóvenes de 13, 14 anos, e estaban a ser formados por un discípulo, o máis bello discípulo de Aristóteles, que era Calístenes. E nun momento dado, imaginen o que hizo, conspiraron para asesinar a Alessandro Magno. Imaginen un grupo de jóvenes que eran os fillos dos principais de Macedonia e que estaban con él na tenda, y de repente pues se descubrió, tentaron asesinar, y él se salvó milagrosamente. Y claro, procurando, ¿qué pasó? ¿Por qué? ¿Qué sentido ten? Alguén envenenó as súas mentes. ¿Quién estaba a falar e a ensinar a eles? Calístenes. E aí se gerou un problema, porque por un lado, él era grego, non era macedonio, e a lei impedía que un macedonio julgase a un grego. Tiña que ser un tribunal grego. Mas por outro lado, Alessandro Magno non podía ficar eso sin castigar, e non sei que pasou, mas él finalmente morreu lá. Mas imaginen o drama que teve, é un drama humano de unha infidelidade, además, dos que van a ser os sucesores, no poder. E parece ser que a partir de aí, algúns romancistas que aínda dan eso por certo, que era seguro que Aristóteles sabía, a cuestión era se Aristóteles sabía ou non sabía que Calístenes estaba a envenenar as súas mentes. Sea como for, parece ser que a partir dese momento os presentes que continuaba a facer presentes, Alessandro era así, mas non foron tan ardentes como eran antes. Por eso, cuando morre Alessandro Magno, Aristóteles se retira a illa de Eubea, onde hai unha especie como de fortaleza anti-grega, rebelión contra os macedonios, era de corrente macedónica, mas morreu un ano depois. É moita casualidade, un ano depois, posiblemente foi envenenado ou foi asesinado, eso non aparece na historia, mas, aínda que aparece que a súa morte foi tranquila, etcétera, etcétera, mas pudo ser perfectamente. Bueno, morreu un ano depois de todo isto. A famosa afirmación de él de que non quería que Atenas pecase por segunda ou por terceira vez, él lía as dúas versões contra a filosofía. Atenas pecou contra a filosofía por cuando condenó a Sócrates, a democracia de Atenas condenó a morte a Sócrates,
cuando condenó a Anaxágoras tamén, aínda que finalmente non foi executado, mas foi condenado, e dicía, non quero que a filosofía peque por terceira vez, e se retirou e morreu un ano depois. Ben, eso sobre a súa vida. Vamos a ver un pouco sobre a obra de Ética a Nicómaco. Ele ten moitas obras de todas as áreas, pensen que ele investigou zooloxía, biología, até a vida sexual dos animais. Ten un libro de 300 páginas sobre a vida sexual dos animais, o sea, era un portento. Estudaba todo. Estudou a linguaxe, estudou as constitucións de máis de 20 povos, e só restou a constitución dos atenienses, era un super tratado, un sumo tratado de política comparativa. Fez un libro de política, fez sobre tópicos, sobre lógica, todo canon, se escribió muitísimo. E era, digamos, a esencia do que depois ensinaba na súa escola. E, bueno, ya di retórica, toda a parte poética, todo o libro da poética, o sea, moitas obras de moitas áreas diferentes, os libros da metafísica, que podríamos chamar filosofía primeira, quizás, ou teología, algunos mencionan isto como teología. Mas este é un dos libros que quizás máis importancia teve de Aristóteles durante prácticamente todo os 2200, 2300 anos. Porque é un libro de ética. Ler ética en geral é máis fácil que ler metafísica. E os libros de metafísica son pedras duras. Os de ética, bueno, trata sobre ética moral, porque prácticamente é o mesmo, non? Sobre cual é a natureza da virtud, cual é a natureza da procura da alma para ser virtuosa, os impedimentos no desenvolvimento da virtud. Na realidad, trata de 10 libros e os 10 libros son diferentes. É posible que sexan escritos en momentos diferentes e que algúns deles sí estarían juntos, os 3 primeiros, por exemplo, e depois os 2 de amizade, a 3 sobre a natureza da virtude, e sobre os excesos e os defeitos, ¿no?, de cada unha das virtudes. Depois há 2 sobre a amizade, e depois há un sobre a justiza, e há 2 máis sobre a natureza do prazer, a procura do prazer. Son densos. Básicamente, a diferencia dos estoicos, por exemplo, e dos epicúreos, o prazer... Él non diferencia moito prazer e felicidade, non si facemos geralmente na nosa lingua, mas si hai alguma diferencia. A felicidade é un estado de plenitud, é incondicional, é quasi un ben en sí propio, non é un ben que medía outro ben, mas non afasta completamente, non como Platón. Platón non quere saber moito do prazer. O sea, Platón sabe que o prazer ten unha medida moito justa e por eso os primeiros padres de igreja foron platónicos, porque, claro, si eles apostasen por Aristóteles, estaba un pouco en contradición con todo o movimento de ascetismo que estaba asociado aos padres de igreja e as primeiras correntes, ¿no?, de ascetismo no cristianismo. Platón tenta que a alma sea contaminada pelo prazer. Para Aristóteles o prazer é unha búsqueda legítima, simplemente há varios tipos de prazeres, e aí o último deles, o prazer máis puro, está asociado, quasi vinculado á felicidade. Non exactamente igual que a teoría de Epicuro, onde todo é a procura do prazer, mas prazeres tamén puros, porque Epicuro renegaba dos prazeres máis corporais, máis impuros, dicía que finalmente se convertían en sufrimento. Mas é unha teoría que non foi moito acompañada pelo cristianismo, mas ten moitos elementos de interés. A base, digamos, quasi o que está no núcleo de toda a teoría da virtud en Ética Nicómaco é o justo medio. O sea, encontrar o justo medio. O sea, todo a alma ten que ir á virtud, ou só pode dirigirse á felicidade a través da virtude. Esa é unha definición básica. Todos procuramos o ben. Todos os seres na natureza procuran o ben. Todos. Mas o que é o ben para cada un deles é diferente.
todo ten un fin, toda ação ten un fin, ¿no? O fin da medicina a saúde, o fin da economía a riqueza, o fin da estrategia a victoria, o fin da política é a felicidade, depois vamos a falar un pouco de iso. Toda actividade ten un fin, mas a sustancia dese fin, o sea, aquilo con lo cual podemos unificar todos os fins é que consideramos que todos eles son bens. O sea, a riqueza é un ben, a victoria é un ben, o prazer, na súa medida, é un ben, a felicidade é un ben. O sea, todos os fins que procura o ser humano, aquilo que podemos, a categoría que podemos unificar todos eles é que son un ben. Só que há moitos bens e por veces poden oporse uns aos outros ou poden estar, se non en oposición, en certa tensão ou en escalonamento, ¿no? de graus de importancia. Entón, o que importa é chegar ao ben dos bens, o sea, ao ben máis importante, aquel ben que sella unha causa intrínseca, aquilo que va o máximo. E entende Aristóteles que ese ben está asociado directamente á felicidade. Porque a felicidade é un estado de plenitud, de plenitud incondicionada, de plenitud da cual non se quere sair e que non é condicionado por nada exterior a ela, é como un estado acausal. Este interpretar a maneira platónica o ensinamento de Aristóteles, disculpen, porque é que non posso facer de outra maneira. É un estado quasi acausal, é un estado como o cero na matemática, é un estado origen, raíz, que está detrás de todas as coisas. Entón, ese estado de felicidade ou esa felicidade sería o fin último dos seres humanos. E esa felicidade no ser humano, que non é un animal, non é un vegetal, non é un mineral, estaría asociado con el disco na contemplación, o sea, o estado de contemplación. Un estado de contemplación onde se viven as ideas, onde se vive, a alma está no máis elevado dela mesma, a parte máis elevada da alma el chama nous, é o nous. Non fica claro se o propio Deus é nous, o Deus está máis alén de nous, mas o nous, o nus, como dicen outros, eu gosto de dizer a maneira española, onde se pronuncian todas as letras, o nous é a alma divina, é aquilo que faz que o ser humano sella un con os deuses nos estados máis elevados da súa alma. Entón, a contemplación é o estado na cual a alma está a ser bañada pela vida destas ideas, destas formas ou deste mundo dos deuses. Aristóteles foca este tema desde moitos ángulos. Nun deles, por exemplo, diz que se algo que une os homens aos deuses é este estado de nous. O sea, no estado de nous o home é un deus. Como ha de ser Platón antes, que dicía, os homens son deuses que se quexeron da súa natureza e ficaron mortais e ficaron unidos a un corpo. Entón, ese objetivo, mas esa felicidade só pode surgir pela alma que está a agir segundo a virtude. Quer dizer, a alma, primeiro hai que ter consciencia da alma e da natureza da alma. Ele establece unha diferencia entre o que é soma, o corpo, o que é unha alma, digamos, instintiva, que sería o cabalo negro do carro con asas do mito de Platón, do Fedro, o que sería a alma máis nobre, mas aínda non divina, que ele chama alma irascível, e que Platón asocia con un león, porque o león ten unha grande nobreza, mas tamén, se non ten quien o mande, pues se converte en un poder destruidor moito grande. E finalmente ya a alma divina. O sea, antes da alma divina sería a alma pensante, todo o que a dianoética, a dianosis, e depois ya sería o nous puro. O sea, sería un pouco unha especie como de mente práctica, vamos a chamar. Os indianos chamarían a esto kamamanas ou mente de desellos, e depois unha mente ya pura divina que nada ten que ver con as cousas do mundo. Vive en un mundo de luz pura. Esa é un pouco a base de toda a ética de Nicómaco. Agora hai que ver a natureza desta virtud, e ele encontra que esa virtud é virtud cando está en medio de dois exceso de efecto. O sea, que é a justa medida. Os gregos deron muitísima importancia, ese quasi
é quase a tónica da filosofía grega e que viña ya dos 7 sabios gregos, os famosos 7 sabios, é fas a medida. En grego é mede agam, o sea, medida fas a medida fas, mede agam, fas a medida, o guarda a medida, o mantén a medida, o fas enrelaxado con a medida. O sea, existe unha medida máis alén da cual está mal, e menos desa medida está mal. E encontrar esa medida non é nada fácil. E por iso dis que hai que desenvolver discernimento e depois prudencia e depois sabiduría para poder chegar a ter a clara nosao e ter a alma iluminada para ver a medida das coisas. Cando dixemos medida das coisas, dixemos medida dos actos, medida dos nosos estados internos, medida de todo o que nos rodea. Entón, falamos máis ou menos do que tiñamos que falar? A unha medida. Somos máis valentes do que a esencia da coraxe verdadeira? Somos temerarios. Eso já non é unha virtud, é un defecto. O sea, o temerario é aquel que non teme a nada. E faz coisas a moitas, como dicía Confucio, diz, a xente na historia que son dunha coraxe completamente demoníaco. Non é divino, demoníaco, porque facen coisas con unha coraxe. O propio Vlad Drácula, o famoso Drácula, que era unha personaxe histórica, era da estirpe dos dragóns, daí o nome en Drácula, Vlad Tepes, o que dicían es que era de unha coraxe levado ao limite, era completamente formidable, no tanto era un monstruo, de unha crueldad, de un egoísmo, de unha infidelidad, unha deslealtad continua, se viraba de un contra outro, mas cando era preciso ser corajoso, era corajoso. Entón, claro, ese coraxe, Aristóteles diz, a coraxe daquel que non ten medo non é coraxe, é temeridade, é como unha doenza da alma. Nos vemos que hai moita xente que procura adrenalina por todas partes, e unha vez que se acostuma a adrenalina, facen coisas que sí que ten coraxe, é un resto a coraxe que ten, mas é quase como unha coraxe que nace do desespero, non unha coraxe que nace da serenidade, que nace dunha recta avisado. Esta xente que faz de morcego lanzándose por abismos e que morren, vamos, despois de 4 anos é moito difícil que non morran antes, como unha persoa entrevistaba e dicía, todos os meus amigos morreron, creo que é o momento de deixar ya de lanzarme, e non tanto, claro, a xente que faz eso debe ser unha droga dura, mas das duras, as endorfinas, a adrenalina, todo eso ten que ser. E a xente que vive as batallas e as guerras chega un momento que, aínda que sean de natureza cruel, sean violentos, asesinos, mas o momento da batalla non é vivido como algo feo, é vivido como un éxtasis, o éxtasis do guerrero, o éxtasis drogadictivo do cruel. Entón, eso é unha realidade. Entón, claro, eso non é unha virtud. Para Aristóteles, eso non é unha virtud. A virtud é facer o justo, como dicía Platón, facer o justo en medio das dificultades. Eso coraxe. O sea, manter o criterio. Platón dicía, manter o criterio do justo, pois é moito fácil dizer na batalla, eu ia estar na primeira liña e cando cheguen os enemigos, eu ia ser fiel, eu ia manter a bandeira, e eso penso que é o máis justo, o máis necesario, me educaron para isto, eu ia facer isto. Muito ben. Ahora chegan os enemigos, gritando todos en plan destruidor, e a persoa diz, creo que este criterio non é bueno, voy a mudar de criterio. E a persoa fuxe. O sea, a persoa non é capaz de manter o criterio en medio da dificultade, ¿no? Ou en medio da adversidade, ou en medio da presencia da morte. Ainda que el antes tiña dito que era o mellor. O sea, el tiña dito, o mellor é isto, teño que facer isto, se non faço isto, soy un cobarde. E cando chega un momento diz, cobardes a mí, vir conmigo. Vamos todos juntos. Entón, eso já é cobardía. Entón, para Aristóteles está no medio. O sea, non é ni temeridade é non ter medo a nada, ni cobardía de saerse levar pelo medo. É curioso que el diz un filósofo, ten medo. Quien non teña medo é que non se coñece a si propio. Pero moitas veces a xente non ten medo porque nunca se explorou por dentro, ou porque nunca se analizou, ou porque nunca se puso en situacións de verdadeira presao. Mas o medo é natural, e o medo é un sistema de seguranza tamén, é un sistema animal tamén que está no ser humano, mas que debe ser vencido, e se non se pode vencer, debe ser
non debe obstaculizar os nosos actos. E se se consigue que non obstaculize os nosos actos, já é valor, é coragem. A persoa que ten medo de facer algo e debe facer e o faz aínda con medo, pois a famosa historia de Napoleón, ¿no? Que se encontrou con un joven que era a primeira vez que lutaba, estaba na trinxera e ele ia a cabalo, calmamente, as balas silbando a su alrededor. E estaba o joven soldado a tremer porque non tiña práctica nas lutas, levaba moito pouco tempo, e dis, estoy aterrorizado. E dis Napoleón, é o normal, é a primeira vez que está acá. Cando leves ya 30 ou 40, podes tomarte os Andes ouvindo as balas silbar. Eso é natural. O importante é que eso non impeda que estás aquí, que cumplas o tu deber. Ese é o sentido do valor. E Aristóteles va a facer eso con todas as virtudes. Va a dedicar 2 libros enteros a dizer condisao meia e tal, condisao exceso o defecto, o justo meio, mas atenção porque ese justo meio non é estar meio. O sea, soy medio valente, medio cobarde, así indefinidamente valente o cobarde. Non é iso. É o estado de justa tensao interior desde o cual se va até un infinito. Este dice con outras palabras, para facer máis fácil quizás, mas isto é o que dice Aristóteles. O sea, desde esa justa medida se va até o infinito. O sea, o camiño á virtude é un camiño infinito, non un camiño de ficar no meio e ya está. Pois non sería moito fácil. Bueno, sería relativamente fácil. Non que fose moito fácil, mas sería relativamente fácil. E aquí fico. E unha persoa, pois, dice, eu cumpro todos os principios de Aristóteles, ya soy perfecto. No, porque cumprir todos os principios de Aristóteles está nun lugar que desde ese lugar há unha escada de infinito de graus que leva a perfección. Mas ya estás no lugar. O sea, estás na escadaría, estás na base da escadaría. O sea, Aristóteles diz que ese justo meio ou a virtud é infinita con respecto á procura da súa finalidade. O sea, que desde ese justo meio há un camiño infinito para chegar a un coraje infinito, para chegar a unha ecuanimidade infinita, para chegar a unha magnanimidade infinita. Esta é un pouco a base do péndulo da virtud en medio de 2 defectos. Podemos dizer que é un pouco artificioso, e verdadeiramente parece un pouco artificioso, mas, sella como for, prácticamente isto ten modelado o pensamento occidental durante 2000 anos. Esa é unha realidade. Vamos agora a ler algúns parágrafos de Ética Nicómaco e voy a comentar estes parágrafos. Teño escollido algunhas máximas de varios dos libros. Todo coñecimento e escolla están dirigidos a un ben. Expoñamos para resumir que é aquilo ao cual dicemos que tende a política e cual é o máis elevado de todos os bens que se alcanzan a través da ação. Pois ben, sobre o nome há prácticamente concordancia por parte de quasi todos. Tanto a xente como as persoas cultivadas le dan o nome de felicidade e consideran que ben viver, ben estar, que é idéntico a ser feliz. Mas sobre que a felicidade ya disputan e a xente non explica da mesma maneira que os sabios. Uns encontran a felicidade no prazer, ou nas riquezas, ou na honra. Bueno, e finalmente, ademais, me salto algunhas liñas, de todos estes bens, que serían o prazer, a riqueza e a honra, ademais de todos estes bens, existe outro por sí mesmo, o cual é causa de que todos eles sellan bens. O sea, debe haber un ben que sella a causa de que o prazer sella amável, de que a riqueza sella amável e de que a honra sella amável. E todos eles llevan finalmente a felicidade. Mas isto é importante porque nós temos feito unha tradução do pensamento de Aristóteles un pouco viciada, segundo a miña interpretación, que é a que conhecemos como pirámide de Maslow. Na pirámide de Maslow, a persoa primeiro ten que atender as súas necesidades fisiológicas básicas, depois as súas, non me lembro de cor, mas depois máis ou menos as necesidades de relaxar con nosotros, as necesidades afectivas, depois as necesidades de coñecimento e depois chega a trascendencia. O sea, aqueles que
comeron ben, durmieron ben, ten boa saúde, ten ya todos os problemas da vida solventados, e además ten ya boa relaxado e poden ler o que queran, esas persoas ya no final da súa vida, ya, porque para conseguir iso moitas veces hai que percorrer a vida entera, agora ya se poden trascender. E digo, no, aí non se trascenden, aí o que morren directamente. O sea, a morte é unha trascendencia. A gente di, ya me dedicaré a filosofía cando cumpla todos os objetivos da pirámide de Maslow. Ya trascenderé, ya trascenderé. E, bueno, aí esperamos, ¿no?, que trascendan. Esa pirámide foi feita para manipular as persoas. Eso pouca gente sabe. O sea, quien fez esa pirámide era un experto en manipulación. E diz, temos que coñecer ben os fins da persoa. Aristóteles aplicado a inversa, a perversa máis que a inversa. Temos que coñecer os fins das persoas para saber como podemos vender ben o que queremos vender. Entón, pues vamos a construir como unha persoa, e se fez a famosa pirámide de Maslow. Mas esa pirámide, aínda que teña apariencia de verdadeira, non é verdadeira, porque a historia proba que hai xente que non ten ni para comer e para ele o máis importante é a trascendencia. Hai xente que ten problemas humanos terríveis de relaxado e para ele o máis importante é a trascendencia. Hai xente que non se liou os 1000 libros que debe ler a persoa culta e non se importa porque o que quere é a trascendencia. O sea que a trascendencia está no alfa e no omega. Non está no omega, non está no final, non é o fin dun camiño. Está desde o inicio. O sea, de que a persoa desperta conciencia, quere a algo que quere. E esa trascendencia que quere é máis alén de que teña solventado os problemas da vida ou non. Se a persoa quere solventar todos os problemas da vida para seguir as inclinacións da súa alma, bueno, que se prepare. Porque despois, bueno, veamos lo que di Séneca, non? A brevedade da vida. Aí ya entras no laberinto. Si a tu alma ten unha inclinación, sigues inclinación. E si consigues que tu alma dirija a tua vida, que é extremadamente difícil, mas pelo menos o delinear básico da tua vida, pues sígueo, porque eso é garantía da felicidade. Por enquanto o outro é postergar e adiar, unha felicidade que nunca va a chegar, porque até que a persoa non encontra ese núcleo esencial, non va a encontrar a felicidade. Até que as persoas non encontran ese ben dentro deles propios, non van a encontrar a felicidade. Entón, que estás a viver para encontrar a felicidade? E non sería mellor que a felicidade fose o propio camiño que percorres? O sea, que a felicidade fose un fin que ao mesmo tempo é o camiño. Porque ese é outro dos vicios da má interpretación de Aristóteles. Porque para moitos eses fins nunca chegan. Se pasan toda a vida a lutar. En cuanto que Platón dicía de unha maneira ou de outra, ou moitos filósofos da antigüedade dicían, sí que tens que facer aquelo que cando fasas és feliz, non só cando consigues. O sea, se o poeta é feliz só cando... Bueno, neste caso non funciona moito ben, porque o poeta ou o escritor sente un estado como de angustia existencial até que a obra sae. E ten felicidade cando a obra sae. Mas ben, non é un caso máis raro. Mas a persoa ten que ser feliz no camiño, non no final do camiño. Evidentemente, máis feliz cuanto máis perto estás do final do camiño. Mas se só é no final do camiño, pois vas a morrer. Quizás vas a morrer antes de chegar ao final do camiño. Va a ser a felicidade adiada, ¿no? O grande engano da nosa civilización e da nosa sociedade de consumo, que nos lleran imagens falsas de felicidade que finalmente non satisfacen, por iso a xente está en crisis, e a xente ten angustias e pánicos e doenzas da alma que o propio corpo diz aquí há serios problemas no interior que se manifestan como iso. Bon, outra idea moito importante que está acá, quizás segue lá ou non segue, porque quizás non vamos a poder ter moito tempo, é a idea de que a política ten que procurar a felicidade das persoas. É unha idea curiosísima. Nós non temos ni idea de cual é a finalidade da política. O sea, se vamos á rúa e preguntamos, a ver, você, cual é a finalidade da política? Pois van a dizer que os ricos corruptos ou que os corruptos nos roben, nos enganen, nos por en orden as coisas. Non é por en orden as coisas. O orden é un elemento básico da política. Mas non é por, además se pode pôr as coisas en orden de moitas maneiras. A finalidade da política é a felicidade das persoas. É increíble, unha cosa tan simples. Outro día li, nunca tiña prestado atención a esa máxima, eu li ya varios anos e varias veces Ética Nicómaco, e fiquei, é verdade. O sea, os políticos deberían dedicarse
a que seamos felices, no a que teñamos o que desellamos, porque eso no é sinónimo de felicidade. O sea, non deixar que nos enganen a sociedade de consumo vendéndonos unha felicidade que nunca chega e que sabemos que nunca chega. Non, ten que procurar a felicidade, porque a felicidade é un símbolo de realización. E podemos dizer felicidade como sinónimo de realización do ser humano, de estado en que a alma humana está en paz, está en armonía, está en concordancia, está en equilibrio, está en amizade. Aristóteles dá muitísima importancia á amizade. Está en amizade con as outras persoas, está en amizade con todo o que está alrededor dele. E nós non vemos eso. Nós vemos sociedades que, además, depauperadas, con peor relación dos pais con os fillos, dos gobernados con os gobernantes, dos homes con as mulleres, dos gordos con os fracos, con perdón, dos que son dos signos zodiacal tal, o sea, é discordia metida por todas partes, todos odiándose a todos. E o objetivo da política, Platón diría é o justo. Platón é máis elevado que Aristóteles, evidentemente, porque o justo é a raíz da armonía, e a raíz da armonía é o único que pode producir a felicidade. Mas Aristóteles diz felicidade, que é algo que é máis fácil de sentir a felicidade que sentir a armonía. O sea, todos sabemos se somos felices ou non, mas dizer se temos encontrado a armonía ou non, en fin, quizás en algún momento do día dicemos estoy en armonía, até que soa o despertador e ya deixamos de estar en armonía. A importancia da política. Para ela, a política é a principal das ciencias, porque é a ciencia dos príncipes. É unha idea genial. O sea, para nós a política está totalmente envenenada. E é así. E eso prácticamente de todas as sociedades, prácticamente en todo o mundo, salvo quizás en algunhas dictaduras tipo China, onde a gente non pode pensar en contra do sistema. Ou non quere, ou é ensinado a obedecer. Mas en todas as sociedades prácticamente do mundo, a política é visto quasi como unha maldición. Cuando na antigüedade era a primeira das ciencias e o primeiro dos saberes e a primeira das artes, porque unha ciencia e unha arte. Porque se a política va mal, va todo mal. Porque a política modela a través das leis un sistema de educación, un sistema de vivenzas, un sistema de relacións humanas, un sistema de... E iso ten que ser justo, estar en armonía. Esa armonía ten que producir felicidade. Entón, no momento que eso falla, pois aínda que haya xente que é feliz de outra maneira, camiñando pela natureza, sí, mas é só durante o tempo que camiñas pela natureza. Ou soy feliz vendo films clásicos, sí, mas é só durante o tempo que estás a ver os films clásicos. O sea, te tiran dese momento e outra vez estás en medio do mar, de dificultades e de discordias e de... Entón, eso non é felicidade. Eso é quasi como un poder sair da tormenta un momento, mas o sentido da verdadeira política sería viver en paz, en armonía, en concordia, feliz con nosotros, e eso, claro, só pode ser cando há justicia. Si há grupos humanos que están subyugados, ou elementos dentro do ser humano que deben estar abertos como unha flor e están subyugados como se fose un verme, pois ya non se pode desenvolver. E ele diz claramente que a política é a principal das ciencias. E este libro chamase Ética, mas no inicio era unha especie como de prólogo á política. O sea, que él daba muitísima importancia á política, igual que o propio Platón. Outro máis. O ben humano é unha actividade da alma conforme a virtude. E se a virtude son máis de unha, conforme a mellor e a máis completa. Para ele, a máis completa das virtudes é a sabiduría para a alma pura, para a mente pura, para o nous, e a prudencia para a mente que entra na vida e ten que deliberar, e ten que escoller. A prudencia é a reña das virtudes. Mas isto é importante, é a actividade da alma. O sea, o ben é unha actividade. Esta é unha idea curiosísima, non é un estado, non unha predisposición, é unha actividade. O sea, só cando a alma está a agir, pode viver o ben. Esta é unha idea, e non é un fin. É un fin en cuanto que a flecha va ao albo, mas o albo está presente na flecha, está presente no ollo, está presente na mente daquel que dispara a flecha. O sea, que está en todo o percurso. O ben, en certo modo, é quien guía a flecha, o sea, o albo é quien guía a flecha para que segue. Esa idea de que o ben está lá, está na sustancia, está na procura.
mas tamén a idea de que unha actividade da alma. O sea, nós todos temos consciencia da nosa alma, queramos por ese nome, non pensamos que é inmortal ou non, pensamos que é fruto da fisioloxía ou non, mas todos temos consciencia de que há estados interiores da alma, ou de nós propios, da nosa mente. O sea, que é unha especie como de vida interior. Todos temos nosa máis desenvolvida, máis intelectualizada ou máis instintiva, mas todos temos nosa de iso. Mas tamén é fácil que nós teñamos nosa de si a nosa alma está ou non en actividade. Isto é unha idea moito importante, porque nós podemos levar unha vida que non paramos durante 18 horas diarias ou 16 horas diarias, mas cando chegamos ao final do día e nos preguntamos a nós propios: e a miña alma que fez? Como fez? Que fez eu realmente? Non que fez a miña personalidade en medio do laberinto, en medio da roda de sin parar. Non. E moita xente va a recoñecer que senten que a súa alma está estacada no camiño. Existe a palabra estacada? Estacada, está... Dice, si es que sento que estou no mesmo lugar que há 5 anos. Pois, eso é un problema. Es que siento que non me movo internamente. Pues todo o que estás a facer é como un autómata entao, porque todo o que facemos nos debería mover de alguma maneira. O sea, nos deberíamos movernos interiormente e movéndonos interiormente movemos a vida. Mas se a vida nos move e nós non nos movemos, somos un objeto, non somos un suxeito. O sea, non avanzamos, non somos os mesmos. A vida está a ser inútil en certo modo, para nós, pelo menos. E tamén aquilo que se faz sin alma está emocionalmente morto. O sea, unha sociedade onde todo se faz sin alma e a gente faz como unha máquina as coisas de forma automatizada, todo moito organizado, mas sin alma, eso está morto. Eu sempre poño o mismo exemplo aos meus discípulos, además, hoxe me encontré con él, casualmente, cando pasamos a ponte do Sul para acá, o ponte de Almada, a unha persoa destos que venden para pasar a ponte, o sea, que tens que pagar para pasar a ponte, como na Edad Media, hai que pagar para pasar a ponte. A unha persoa que para mí é un misterio. Un día voy a convidar a unha conferencia para que esteja presente, porque a todas as persoas que pasan, dis con toda a súa alma, boa tarde, como está, como va todo, mas non dis de forma automática. Eso, pensen que é extremamente difícil. Se imaginen un traballo de esos, donde tienes que estar 8 horas diarias recollendo moedas, calculando y devolviendo, y otro recollendo moedas, calculando y devolviendo. Pues lo normal sería, me refugio dentro de mí mesmo y pues, penso que sella y faço como una máquina, eso é o normal. E esta persoa se ve que non. O sea, debes ter feito un voto a Deus sabe que Deus misterioso, o anjo, a Nosa Señora de non sei quen, ou foi un despertar interior que teve, quizás é un Buda encuberto, e Estella está lá todos os días, a todas horas, porque eu encontrou un día así, pasan 3, ao día siguiente, pues van alternando de lugares. Boa tarde, como está? Boa tarde, como... Ya está fónico, no puedo... Boa tarde, mas tú notas, no tonda, pues eso se nota, si as cosas van con alma, van sin alma, e va con toda a súa alma. E eu estou seguro que esa persoa, cando chega a casa, chega extenuada, desde logo, mas chega feliz, porque a súa alma esteve a agir. O sea, non podemos ter o traballo que queramos e a nosa alma, por moito creativo que seja aparentemente e seja realmente o traballo, e a nosa alma non está a agir. Nos sentimos inmóveis, porque a nosa vontade non é proyectada sobre o que facemos. O sea, a nosa forza interior non proyectada sobre o que facemos. E pelo contrario, o traballo máis humilde, máis automático, máis, non sei, diríamos máis básico, mas que se a persoa poe a súa alma, esa persoa está a pôr en movimento a súa alma. E se además está a facer en relación con a virtud, porque está a querer facer un ben aos outros, e iso já tamén está vinculado a virtude, pois esa persoa está... É duro, é difícil, Eso ten que ser moito difícil. Entón, esa importancia, o ben humano é a alma a agir. O sea, se a alma non age, dá igual que falemos de virtude ou non falemos de virtude. O sea, de que nos sirve a temperancia, que fala moito a magnanimidade, a magnificencia, a coraxe. Se a alma non faz non a virtude. O sea, onde a alma non está activa, non a virtude.
O sea, non se pode ser virtuoso sin que a alma sea unha roda de fogo que gira. Se a roda de fogo non gira, non hai virtude. Dúas máximas máis. Vamos a correr o libro entero. Fala da generosidade. E dis, bueno, dis coisa da generosidade que en comparación con Platón a mí me deprime o ánimo, porque dis, mas depois ten razão, a mí me desespera eso, que ten razão. Dis, o generoso é aquel que dá, dis, diñeiro. Que? O generoso é aquel que dá diñeiro? Sí, porque senón é outra virtud. A virtud generosidade, pelo menos na Grecia. Dá aquelo que pode ser mudado por diñeiro. Entón pode ser tempo, pode ser dedicação, pode ser... Eu non concordo completamente, porque eu sou máis platónico que aristotélico. Va ben. Por iso dis, as persoas que heredan, dices así? O sea, que reciben diñeiro, reciben patrimonio, son máis facilmente generosos que aqueles que tiveron que suar sangue para conseguir o su patrimonio. É duro ouvir isto, mas é verdade. O recibe como Séneca, que recibió riquezas sin conta de enero, pues era máis fácil ser generoso cando non tiña nada. É unha visada de generosidade un pouco estreita. A mí me remove internamente e me produce sufrimento esta. Mas Aristóteles en geral funciona. O sea, Platón indica un camiño ideal, o deber ser, os anjos que están a sorrir desde o alto da montaña. Bueno, Aristóteles funciona. O sea, cando te vas ás cousas do mundo, como está feito o mundo, como... Que é verdade, nunca tiña pensado isto. Entón, outra cosa que dis é, acá mesmo, todos nós amamos aquilo que é fruto da nosa dedicación, do noso esforzo, o amamos. O sea, é como nosos fillos. O sea, nosas obras son como os nosos fillos. Eso ya Aristóteles dice iso. E nós amamos os fillos, geralmente a xente ama os seus fillos pelo esforzo da alma que puse en criar, en dedicarse a eles, en facer... O sea, nos valoramos as coisas en realidad pelo esforzo que facemos por elas. O sea, o valor real de algo é o esforzo que nos facemos ou a vontade que nos vemos cando o outro nos dá. O sea, aquel que nos faz un beneficio, a alma do beneficio é a vontade. Eso o dis Aristóteles e depois ten que dedicar un libro entero precioso a ese tema, o Tratado dos Beneficios. A alma do beneficio e a sustancia real do beneficio é a vontade. O que te dan non importa nada. É increíble, el diz nada para a alma. O sea, para a alma, o que a alma se enche dun beneficio recibido do que sella é a boa vontade. Todo o demás pode ser bon para o corpo, pode ser bon para as necesidades, pode ser... Mas para a alma é que non existe. Esa é unha idea curiosa, porque na realidad, cando dicemos que as cousas son valoradas pelo esforzo, se son propias, é valorada pelo noso esforzo, e nós amamos aquilo que tivemos moito esforzo en facer. Entón, por iso, Aristóteles diz, o rico ama a súa riqueza, especialmente se costou moito facer esa riqueza, porque dedicou, para ben ou para mal, dedicou toda a súa alma a iso, depois se dará conta de que quizás eso non é o máis importante, mas dedicou toda a súa alma a iso, e onde nos pomos a alma é aquilo que ten valor. O sea, nos valorizamos aquilo onde pomos a alma, e valorizamos o beneficio onde há alma, onde se dio algo con alma. O sea, ese é o verdadeiro beneficio. Entón, unha idea moito interesante cando dis que o que realmente nos custa é aquilo que valorizamos, pelo esforzo que tivemos de conseguir. Eso na guerra, non na guerra, na formación, por exemplo, dos corpos especiais. Eu lembro un amigo que foi de corpos especiais do exército en España,
e para conseguir o que chamase a boina verde, o chapeo verde, que era diferenciativo dese corpo especial, que era durísimo o corpo, e o sufrimento que teve para conseguir esa prenda. Entón, esa prenda era o símbolo da súa camiñada até chegar a... que foi un mes nada máis, mas foi un mes, se viron o film O Teniente O'Neill, non sei se coñecen o film ese de O Teniente O'Neill, pues o que le facía é todo o que aparece no Teniente O'Neill, todo, foi torturado, foi corpos especiais, foi, vamos, durmiendo, comendo como un selvalle, durmiendo ao frío, ao relente, durante un mes entero. Eso sí, cando terminou o mes, foi tratado como un príncipe, o sea, era o mes de proba. Ese mes de proba é durísimo. Entón, cando esa persoa superou as probas e as tentações de dizer basta, que unha grande parte dicía basta, era dizer basta e ya ficaba fora dese programa. Superou eso cando él, na ceremonia que recibe ese a boina verde, di, vamos, esta boina verde se va conmigo ao paraíso ou ao inferno, mas eu me levo o duplo luminoso da boina verde. O sea, a boina verde fica acá, mas eu me levo a sustancia luminosa desa boina verde. Venga, unha última frase, porque aquí estamos quizás a abusar da paciencia. É sobre a amizade. El ten 2 libros dedicados á amizade. Ele propio dis o misterio que é a amizade. É un misterio realmente. A amizade é un vínculo entre almas que é difícil saber a súa natureza. El dis que quizás a máis propia sea a semellanza de almas. O sea, na semellanza de almas se era unha especie como de concordancia o de vínculo o de simpatía, mas que depois se manifiesta de moitas maneras. El diz que a amizade, Aristóteles que funciona, surge pelo interés, sí, por veces se lleran amizades por intereses, é real. O sea, 2 socios poden chegar a ser bons amigos, si non se traen mutuamente. O sea, en tanto que non exista traizao, compartillar e ser os 2 beneficiarios mutuos dos esforzos, gera unha amizade. É curioso, non? Non é a superior das amizades, mas existe. Quizás existe porque é unha condición innata no ser humano que recoñece a outro ser humano como irmão. E aí hai un vínculo como de amizade. Quizás sea por iso. Mas tamén há amizade no prazer, non só no prazer sexual, que neste caso ya sería amizade con amor, o sea, con amor e con sexo, e que eso tamén ten as súas turbulencias, mas con prazer, por exemplo, o prazer de falar con alguén, o prazer de estar con unha persoa. E a xente que quere, como dicía Platón das Termópilas, de Leonidas, ¿no? Este que lutou contra os persas con 300 espartanos e consiguió reter millóns de persas no estreito das Termópilas. E ele dicía, a xente fica con él porque quere estar con él, quere estar con Leonidas. E porque quere, depois da morte, continuar con él. E quere ouvir os seus discursos. É increíble o que dice. A xente non sae, a xente non quere viver de novo. Platón dicía, a xente va ao Hades, o Hades é o mundo da morte, no inferno, ainda que Hades, na mitoloxía, se asociada con o inferno, o Hades é o mundo da morte. Mas Platón dice, a xente quere estar no Hades e non quere voltar a estar no mundo, está a falar claramente da reencarnación, porque os discursos que dá Hades son maravillosos. É unha idea curiosa. Porque a xente chega e di, que cosas tan maravillosas está a dizer, que cosa, é todo tan lindo, que ben fala, que ben fala. É curioso, Nos, na Edad Media pasamos eso ya non a discursos de Hades, sino aos anjos como tocan as liras e os alaúds e a música. Mas é o mismo, é a música da linguaxe, é a música da alma. Entón, parece ser que a alma, cando perde as vestimentas que ten do corpo e aínda a súa propia psique inferior, fica nun estado de discursos, o sea, o estado luminoso da alma é un estado de discursos, de reflexoes, de conversa. Non podemos estar a subir unha montaña, e ya todo seguro que ten pasado esa experiencia, que é esforzada, que é dolorosa, que custa, e non tanto, están a falar con alguén dun tema destos que enxen a alma, e a persoa sube e sube e sube e sube, e cando se dá conta está no cume, e dice, que pasou? Como cheguei cá?
pois chegaste en medio da felicidade, porque estabas no mundo da alma, que é un mundo de discursos, é un mundo de filosofía. Porque para os clásicos, para Aristóteles, para Platón, a filosofía non é só a procura do coñecimento da verdade das coisas no sentido máis estreito do termo. A filosofía é o estado da alma que se sente plena porque está a viver a verdade. O sea, está a viver os principios. Ele dice un ensinamento moito belo, Aristóteles, diz as nosas deliberações, cando está a falar da mente prudente, o sea, da prudencia como unha virtude da mente, diz as nosas deliberações son sempre para escoller o mellor camiño. O sea, nos deliberamos, unha deliberação, non coñezo o termo grego, mas está asociada, el diz, a sao. Unha deliberação dá a sao. O sea, a persoa delibera, unha cosa é comprender algo e outra cosa é deliberar. Deliberar é procurar o mellor medio para algo. O sea, si varias persoas se reúnen nun consello, non sei, de un estado ou de unha asociación ou de unha empresa mesmo e van a deliberar para ver que medios son mellores para un fin tal. Mas o fin non se delibera. É unha idea moito curiosa de Aristóteles. Os fins non son deliberados, os fins aparecen na alma. Como as estrelas. O sea, os fins están lá. Se pode abrir os ollos ou non. O coñecimento te permite, el diz, o coñecimento permite ter consciencia vital, o sea, consciencia e vivencia, pelo tanto, dos fins. O coñecimento leva aos fins da vida. O sea, sin coñecimento somos cegos, non porque non sabemos por onde que vamos, tamén. Somos cegos porque non sabemos para onde que vamos. Mas non é algo que surja na deliberación. O propio Platón diz, cando eu faço filosofía, non para dizer aos meus discípulos esta é a finalidade, sino falo con eles e falo e ensino figuras geométricas e explico tal alegoría e en medio de todo eso va surgindo un fogo e ese fogo, ¡pam!, de repente se acende na alma e unha vez que se acende, a propia alma diz esta é a finalidade, esta é a miña estrela. Entón, a filosofía sería o estado da alma onde os fins están lá, como estrelas, en unha noite cando temos os ollos abertos. E as deliberações e a reflexao, etcétera, e digamos, a filosofía da vida, a filosofía práctica, sería como encontrar os mellores meios para atingir estas finalidades que despertan con a alma cando se abre, ¿no?, como unha flor. E vemos en todas as escolas de filosofía do mundo antigo, vemos o mismo, ainda que os métodos sexan diferentes. Non importa que Platón usase o método máis do idealismo, ou Aristóteles máis dun coñecemento lógico e formal, mas todos eles procuraban o mismo. E este é un pouco o objetivo, non só desta charla, sino desta obra, porque o máis importante para Aristóteles, na Ética de Nicomaco, é poder viver o ben. E o ben sería, dentro desta alegoría que estou a expresar agora, sería o seu estrelado con as súas estrelas. Moito obrigado.